Os recursos TIC son un conxunto de ferramentas, soportes e cables para o tratamento e acceso á información. Antigamente, a educación era autoritaria, ríxida e unidireccional. O aprendizaxe era memorístico, o alumno non interviña apenas nada. Non existía a ensinanza cooperativa e a falta de diversidade de recursos era moi notable. Na actualidade, a introdución de novos métodos e recursos fai que o alumno participe activamente. A ensinanza é bidireccional. Non só é o alumno que aprende, senón que o mestre tamén está aprendendo cousas novas constantemente. As actividades que se levan a cabo fan que os alumnos cooperen entre eles. O aprendizaxe convértese en significativo, é dicir, que o alumno está relacionando a información que xa tiña con outra nova. Existen múltiples vantaxes con respecto ao uso das TIC. O aumento do interese, que vén dado pola ruptura do tradicional. Contidos máis dinámicos, que rompen coa rutina e o estático, permitindo maior flexibilidade. Educación a distancia, que permite unha formación non presencial. A interactividade, que nos permite estar conectados co mundo da información a calquera hora e lugar. A autonomía, que fomenta a capacidade de aprender por un mesmo. Aínda que tamén podemos atopar desvantaxes. A vulnerabilidade infantil, posto que os nenos son vulnerables e curiosos por natureza. As novas tecnoloxías poden ser perigosas ou negativas para eles. Debemos, como docentes ou pais, educalos e ensinarlles a facer un bo uso. O illamento social. Ás veces non serven para unir ás persoas, senón para que se aíllen da realidade evitando relacións directas e reais. Dificultade á hora de comprender e manexar os recursos. E adicción, dado que poden crear dependencia e provocar ansiedade e cambios de conduta. O avance das TIC. Coa seguinte historia queremos reflexar como paulatinamente as novas tecnoloxías van influindo cada vez máis na vida diaria dos máis pequenos, ata introducirse de cheo nas aulas de educación infantil. Antigamente, nas aulas de educación infantil e na vida diaria, a tecnoloxía non estaba presente. Un dos medios de comunicación máis empregado era a correspondencia mediante carta, o cal, polas súas características, non permitía que a información chegase de maneira tan rápida e inmediata. Co paso do tempo, a tecnoloxía comezou a ser unha realidade que facilitou as tarefas do día a día, tanto nas escolas como nos fogares. Pouco a pouco, a comunicación mellorou notablemente. Un exemplo é a aparición do teléfono móvil, que grazas a él nos podemos comunicar con outras persoas en calquera momento e lugar. Os avances tecnolóxicos aumentaron notablemente en moi pouco tempo. Coa chegada do internet, os alumnos tiñan a posibilidade de acceder a moita máis información sen depender únicamente de libros e revistas. Outro dos grandes avances tecnolóxicos do século XX foi a cámara dixital, a cal permite facer un gran número de fotografías e visualizalas de xeito inmediato. Grazas ás novas tecnoloxías, a medicina cambiou moito. Por exemplo, nas ecografías actuais xa se pode ver con claridade a cara do bebé. Incluso a diversión dos nenos, xa dende moi pequenos, está relacionada coa tecnoloxía. Hoxe en día, nas aulas, os nenos están completamente rodeados de aparellos tecnolóxicos. Os recursos TIC na aula. Existen varios recursos TIC que poden resultar moi útiles e adecuados cando se usan correctamente. Os máis utilizados hoxe en día son o ordenador. É a base de calquera outra ferramenta. Sen el non se poden utilizar outras como a pizarra dixital ou o proxector. Con esta ferramenta dispoñemos do que queiramos no momento que se desexe. Información, comunicación. Pódese empregar para ter un blog de aula, para manter contacto coas familias. É unha ferramenta que hoxe está ao alcance de moitas persoas. O proxector, co cal se pode visionar o que se queira dende o ordenador. É útil para ensinar imaxes, vídeos, contos.
A pizarra digital interactiva. Con ela, os nenos poden realizar actividades con só tocarlle coa man. Cada día está máis integrada na aula pola súa gran aportación de posibilidades. O libro electrónico. É unha ferramenta que aínda non está moi integrada nas aulas, pero que sería outra maneira de visionar contos e de interactuar coa tecnoloxía. Ademais dos recursos mencionados, hai outros que son moi novidosos. A Vinci Tab é unha tableta indicada para nenos de 0 a 3 anos. É moi resistente, xa que está especialmente formulada para soportar o trato que pode recibir por parte dos nenos. Resulta moi útil para estimular aos nenos e adentralos no mundo das novas tecnoloxías. Contén multitude de xogos adaptados a cada idade. A Smart Table é unha mesa interactiva indicada para nenos de educación infantil e o primeiro ciclo de primaria. É un centro de aprendizaxe interactivo donde traballo e xogos se unen. Ten a posibilidade de que máis de un usuario poida utilizala ao mesmo tempo. Conta con aplicacións didácticas que permiten o traballo en equipo. As paredes e alfombras interactivas. Son superficies interactivas que proporcionan unha experiencia continua de movemento, acción e diversión, xa que permiten xogar ou interactuar co contido proxectado no chan ou na parede. O proxector de hologramas permite visualizar imaxes tridimensionais. Os seus usos son innumerables, posibilitando a observación de obxectos dunha maneira diferente.